Hola, muy buenas. Pues sí, a verdade que, bueno, a valoración de lo acontecido nas xuntas de voceiros, nas dúas reunións que tivemos a semana pasada e esta, creemos que é satisfactoria, así como hai uns 15 días criticábamos duramente a actitude do alcalde, de falla de diálogo, de falla de sensibilidade á hora de escoitar as propostas que tiñamos que facer dende Espazo Común. Recordemos que nun mes e medio non recibíramos unha soa chamada a pesares de estar poñendo enriba da mesa moitas iniciativas. E o certo é que agora, unha vez que pasaron esas dúas reunións, sí podemos decir que a aportación de Espazo Común coidamos que foi importante para mellorar esa situación, non? Estamos a falar das liñas de axudas para comerciantes, para autónomos, para pequenas empresas e para familias afectadas pola crise do COVID-19. Estamos a falar de algo fundamental. E nos dimos claro dende un principio que era un momento perfecto para demostrarle á xente que a política pode ser útil. Deixar de lado rivalidades políticas, deixar de lado absolutamente calquera outro tipo de interés e centrarse en traballar todos na mesma liña. Creemos que se acadou, creemos que o que conseguiu o Espazo Común é ese acordo que xa se anunciara por parte de PP e PSOE, mellorálo ostensiblemente, nin máis nin menos, e creo que é moi destacable, moi senlleiro, que se aumenta en 300.000 euros a cuantía das axudas que se vai a poner riba da mesa. Pasamos de 1.670.000 euros a 1.970.000 euros, o cal é fundamental neste contexto, non? Agora o que hai que pensar en esa xente que o está pasando mal e que o vai a pasar mal é tentar que toda a xente do Carballiño poida respirar e pasar este complexo trance que se nos ven da mellor maneira posible. É certo que, bueno, vamos a ver incluso se falando de case 2 millóns de euros é suficiente. Moito nos tememos que no futuro vai haber que tomar outras medidas. Pero, de momento, é un escenario xa mellorado con respecto ao que había. Por parte do Espazo Común tamén, como digo, pois por en valor que en dúas reunións conseguimos tamén o acordo que agardemos que cristalice no vindeiro pleno coa unanimidade de todos os grupos, de que pola vía das alegacións se poida dispoñer de 200.000 euros, xa prácticamente de 200.000 euros, moito antes do que estaba previsto, é dicir, se nas modificacións acordadas por PP e PSOE se ia tardar algo máis dun mes en dispor da primeira cuantía, pois eses 200.000 euros dende a vindeira semana xa van estar para poder apoiar ao comercio, para poder apoiar as familias. Creemos que é importante comenzar a dar pasos xa, porque a xente non pode agardar un mes e medio a que está, sobre todo, nunha situación de incertidume total. Tamén é certo que nestas dúas reunións fomos quen de que o alcalde se comprometera algo que se nos antollaba fundamental, que era o compromiso de que ata o 31 de decembro se amplía o prazo para poder pagar todos os impostos municipais sen ningún tipo de intereses nin recargos. O cal tamén lle dá un alivio a moitas familias e a moitos negocios nestes momentos de incertidume. Entonces, como digo, pois satisfacción, eses 300.000 euros a maiores van a ser importantes, vais a ver que van a ser necesarios, por desgracia, e creemos que o papel de Espazo Común vai a seguir sendo ese, igual que foi desde que este partido naceu hai un ano, axudar, apoiar e traballar en prol do ben da veciñanza, que agora, como digo, é máis necesario que nunca.